¿Qué puesto tú ahí? Pero. Yo no, pero bueno, mi jefa tiene que sentar. ¿Te manda tu jefa? Ah, pues yo por lo menos Pues me dice que no. formales. Pues ya está, como está. Ya está. Arrancado. Díselo. Oye, que... La señora. No, Tilia, está nerviosísima. Sí, está nerviosa. ¿Eh? Sí, No, está nerviosa. nerviosa. Sí, buenos días a todos. Si les parece bien, podemos sentarnos. Muchas gracias. Le pedimos ese primero aplauso para Banda Cultural y este Concejo de Salceda. Alcaldesa de Salceda de Caselas, dona Loli Castiñeira, moi bo día. Don Ale Rodríguez, Concelleiro de Cultura, tamén benvido bo día ao resto da Corporación Municipal. Veciños e amigos, moi bons días a todos. Lucio Sol en Salceda de Caselas neste domingo 21 de xullo de 2024. Hoxe celebramos a 13ª edición dos salcedenses distinguidos. Estas tres persoas que temos en riba do escenario serán hoxe distinguidas neste concello. Para comenzar o acto ten a palabra o Concelleiro de Cultura e Festas. Un forte aplauso para Ale Rodríguez. Bueno, moi bo día a todos e a todas.
e benvidos a este 13º acto de homenaxe de salcedenses distinguidos e distinguidas. Quero agradecervos a todas as persoas que estáis hoxe aquí nesta mañá que hoxe parece que sí, que o tempo nos vai dar a unha tregua, nos vai deixar tranquilos e non nos vai a preocupar como nos preocupou onte, como nos preocupou o pasado domingo, o pasado martes, bueno, todos sabedes este verán que estamos tendo, que está sendo tan complexo organizativamente. Quero darlle tamén un agradecemento, como non, especial a todas as persoas que fixeron posible e que fan posible que as festas do Cristo no seu conxunto e o verán cultural sexa unhas nosas festas, sexa un éxito e o poidades disfrutar todos e todas. Quero agradecer aos empregados e empregadas municipais que están aí e que fan que esforzos, veñen cando en horas que non teñen que vir, fan un esforzo, sempre botan unha man e fan que isto todo sexa posible. A todo o voluntariado, moitas persoas que colaboran desinteresadamente en botar unha man e en aportar o seu granciño de area. E dentro do voluntariado non me quero esquecer de xente como Protección Civil, Agrupación de Salceda, que a verdade é que xa non só nas festas do Cristo ou no Nadal, sino que durante todo o ano están aí para todo e para todos e para todas vos. Así que sí que vos pido un aplauso especial para eles. E agradecer, como non, tamén a outro colectivo moi importante e que está aquí acompañándonos e, neste caso, póndonos a nota musical, nunca mellor dito, como é a Banda Cultural de Salceda, neste novo formato que instauramos dende fai uns anos e, como non, agradecer ás persoas que hoxe domingo lles tocou madrugar un pouquiño máis que o resto, agradecer a Juan Lois, o seu director, e a súa directiva que está aí presente e para o que vos pido tamén, evidentemente, outro grande aplauso. E, como non, para estas tres persoas que están aquí tras miña, Mercedes, Otilia, Vila, por aceptar esta distinción, porque sei que non é doado, sei que moitas veces, bueno, se comenta que non o merecemos, que non somos quen de recibir, bueno, eu penso que sí, témolo creo que claro todos que sí, e cando se lean as súas biografías e a súa historia da vida, creo que vai quedar máis que demostrado de que sí sodes tres persoas merecedoras desta distinción. Así que sí que lles pido un primeiro aplauso para elas, que depois virán outros. E como ben decimos, homenaxeamos hoxe aquí a tres persoas do cotiá, xente normal, xente que pasa as súas vidas, pero xente que fixo unha vida por e para o resto, en moitos dos casos. Xente que participou no asociacionismo, traballo desinteresado a prol da veciñanza, a prol dos veciños e das veciñas. Mercedes, unha das fundadoras da Coral Polifónica de Entenza, das mulleres rurais, que precisamente onte eran as encargadas de dar o estaurazo. Otilia, membra da Asociación Veciñal Santomé de Parderrubias, e Vila, presidente durante moitos anos da Comunidade de Montes de Entenza, de Atraída, colaborador da Turonia, colaborador das Festas da Ascensión, tres persoas que traballaron por e para o resto. E tamén tres persoas emprendedoras, tres persoas que montaron os seus negocios, loitaron, traballaron arreo para sacar a vida adiante e para sacar a súa familia adiante. Tres persoas que, a continuación, coñeceremos máis polo miúdo e para que vos deixo xa con elas que realmente son as e o protagonista de hoxe. Moitas gracias. Outro aplauso para a nosa banda que nos acompaña.
o gran momento, amigos e amigas, veciños, veciñas deste Concello de Salceda de Caselas. Mercedes, Otilia e José Ángel serán distinguidos nesta gran praza e neste gran escenario. E comenzamos pola primeira salcedense distinguida, María Mercedes Clementina Núñez Lorenzo. María Mercedes Clementina Núñez Lorenzo nace o 13 de xullo de 1942 na parroquia de Entenza, filla de Aurelia e Manuel. Emigrou a Alemanha no ano 1963, onde traballaba na cociña dunha residencia. Alí coñece ao seu futuro marido, Andrés de Marcos López, un abulense que tamén emigrara. Ao pouco de retornar, casaron na parroquia de Entenza e naceu a súa primeira filla, María Dolores, e posteriormente o seu fillo, José Manuel. Na actualidade conta con 2 netas e un neto. Se unha cuestión marcou a vida de Mercedes, foi a labor comercial. Xunto co seu marido Andrés, montan o Comercial Caselas en 1977, cando el traballaba en Vigo. Aos comenzos era unha tenda de venda e reparación de electrodomésticos, a que acudía a traballar en moto. Mais tarde foron ampliando o negocio, montando un bazar e tamén unha tenda de venda de mobles. Traballaron no Comercial Caselas ata o ano 2021, cando falece o seu marido Andrés. O negocio sempre foi moi coñecido en Salceda e recibía o alcume do Corte Inglés de Salceda pola ampla variedade de produtos cos que contaba. A clave do éxito do negocio era o tándem que formaba co seu marido Andrés, o seu compañeiro no traballo e na vida, e que se complementaban á perfección compaxinando a vida familiar coa laboral. Mercedes realizou unha gran labor social, sendo unha das fundadoras da Asociación de Mulleres Rurais Caselas e da Coral Polifónica de Entenza, da que sigue formando parte. Tamén lle gustaba pasar o seu tempo libre de troula, sendo moi aficionada ao entroido, formando a comparsa Arcoiris, coa que participaban no desfile de comparsas de Salceda. María Mercedes Clementina Núñez, na actualidade, pasa os días da xubilación realizando as labores domésticas e da horta, paseando e cantando na Coral Polifónica de Entenza. Un aplauso para ela. Pois Ale Rodríguez, Concellero de Cultura e Festexos, xunto a Loli Castiñeira, que a nosa alcaldesa en Salceda de Caselas, farán entrega desta primeira distinción a María Mercedes Clementina Núñez Lorenzo. Un forte aplauso. Pois aí está ese ramo de flores, ese detalle por parte da alcaldesa, Concellero de Cultura. Ahora Tere, que ahora puxo derecho. Sí, estaba torcido.
Agora sí, con esa emoción, ese aplauso. Grazas. Mercedes, acompáñeme. Ten vostede a palabra. Sí. Hola, buenos días a todos que nos acompañan en este momento aquí. Le damos gracias a esas personas que tanto nos ayudaron, a las mulleres rurales, a Coral Polifónica de Entienza e a todas moitas outras cousas que han pasado. Muchísimas, moi bonitas, completamente. E a miña familia, que está hoxe aquí, lo siento, cariño, que no puedo hablar en castellano, porque es regla. Y mi nieta, que no es española, y me entiende. Y vamos a ver, a toda la familia y a todos los amigos que tengo, por gracias a Dios, por varios sitios de todo. Y nada más recordando al que está en el cielo, que era la mejor persona que existía. Gracias. Yo creo que ya nada más puedo hablar, por favor. Lo siento. ¿Eh? No. Pois así con esa emoción, María Mercedes Clementina Núñez Lorenzo. Grazas. Ímonos coa segunda salcedense distinguida, Dona Otilia Cabaleiro Martínez. Hoxe en día, e pese a todas as adversidades da vida, Otilia é feliz e continúa realizando tarefas do campo, manexando o tractor aos seus 76 anos. Otilia Cabaleiro Martínez nace un 5 de febreiro de 1948 na casa familiar de Parderrubias, como era habitual nesa época. Otilia é a primoxénita de Amable e Servando, que tiveron outra filla 9 anos despois, Josefa, que se convertiría na irmá e mellor amiga de Otilia. Vivía unha infancia feliz, mais a infancia habitual daqueles anos na que había que compaxinar as tarefas do campo coa asistencia á escola. Ir a apañar o toxo, regar as veigas ou pastar os bois eran traballos habituais da época para cativas como ela. A Otilia gustaballe moito ler e estudiar, pero moitas veces non podía ir á escola por ter que realizar estas tarefas. Gustáballe tamén coser, facer bonecas de trapo e elaborarlle a roupa. Cando cumpriu 7 anos, o seu pai e a súa nai montaron un posto de venda ambulante, no que servían comida e bebida. Con este posto percorrían todas as festas e verbenas da contorna. Tanto Otilia como a súa irmá traballaban neste posto. Con 19 anos casou con José, coñecido por Pepe. Do matrimonio xurdiron 3 fillas, María, Josefa e Otilia, 6 netos e 2 bisnetos. Para poder mellorar as condicións da familia,
O seu marido Pepe decidiu emigrar a Holanda e a Francia, cando María e Josefa eran apenas unhas nenas de menos de 3 anos, quedando Otilia ao fronte da súa casa. A volta da emigración decidiron traballar pola súa conta. Para iso, logo de estudar diversas posibilidades, montaron unha granxa de polos que daba traballo a toda a familia. En decembro de 1978, chegou un dos momentos que marcaron a familia, cando un furacán destruiu a granxa que con tanto esforzo levantaran e que era un sustento da familia. Ante a adversidade, decidiron pedir un préstamo, reconstruíla e ampliála, ata contar con máis de 20.000 galiñas. Así a granxa voltaba a estar en funcionamento, ao mesmo tempo que continuaban realizando as tarefas do campo. Deste xeito transcurriu a vida de Otilia ata o falecemento do seu marido. Nese momento deciden deixar de traballar na granxa. Otilia tamén foi unha muller activa na vida social e asociativa da súa parroquia, formando parte da directiva da Asociación Veciñal Santo Tomé de Parderrubias. Ela é Otilia Caballero. Un aplauso. Os agasallos entregaranos Helene González, que é a concelleira de Benestar Social e acompaña a nosa alcaldesa de Salceda de Caselas, dona Loli Castiñeira. Arriba ao escenario, un forte aplauso. E así, con esa emoción, farán entrega Helene e a alcaldesa desta distinción. Agora lle toca falar, Otilia. Truxo chuleta, di, truxen a chuleta. Moi ben, pois lle poño o micro. Ola, bos días a todos e todas. Son Otilia. Un saludo a todos, incluído a todo o personal do Concello, especialmente a nosa alcaldesa de Luriñas, que é alianta de que hoxe este aquí. Como dixen, son Otilia, filla do mítico Servando e Amable. Nacín o 5 de febreiro de 1948. Con 9 anos despois, naceu a miña mellor amiga, miña irmán, Josefa. Cando tiña sobre 11-12 anos, os meus pais montaron un posto ambulante para ir por festas e verbenas, donde se servían comidas e bebidas, conocido por Bar Servando, especialidade en pulpo. Desde moi pequeniña traballei moito, tanto no campo como no bar. Me gustaba moito ir ao colexio, pero había días que non podía ir por ter que axudarlle aos meus pais. Con 20 anos casei con José, máis conocido por Pepe. Xunto con os meus pais montamos unha granxa dedicada a polos, conocida pola granxa do Servando. Cando as miñas fillas maiores tiñan 1 e 3 aniños, o meu marido emigrou a Holanda. Pasados 10 anos, no ano 1978, tuvemos a terceira filla. No mes de diciembre dese mesmo ano, un huracán derrumbounos a granxa, reducida a escombro. Decidimos volver a reconstruíla, aumentando a máis do doble da súa capacidade, a 20.000 galiñas ponedoras. Recollíanse 19.000 ovos todos os días. Tamén había 20 cerdas de cría. Criábanse 200 lechóns ao ano.
aproximadamente. Estuvo funcionando hasta o ano 2001, no ano que fallece o meu marido. Ningún da familia quixo continuar nese traballo. Dicir que 3 fillas, 3 xenros, 6 netos e 2 bisnetos, que os quero de todo o corazón, e penso que eles a min tamén. É moito máis que dicirlles, pero vamos deixalo así. Que a día de hoxe, pese a todas as adversidades vividas, sigo fuchicando no campo e manexando o meu trator. Moitas gracias a todos, desexo vos que pasedes un bo día. Pois moitísimas gracias tamén a Otilia por esas verbas emocionantes. E agora, se lles parece ben, antes de presentarlle a historia do tercer salcedense distinguido, escoitamos o pasodoble de San Roque, a música da Banda Cultural de Salceda de Caselas. Fermoso pasodobre de San Roque. E agora lles quero presentar a José Ángel Campos Vila. Para el, primeiro, un forte aplauso. Don José Ángel Campos Vila nace o 21 de abril de 1949. Comezou a traballar aos 16 anos de aprendiz e pintor de camións con Giraldez, sendo contratado posteriormente por carrocerías A.R. Pichel, ambos os dous de Porriño, no Porriño. Fai as probas e é admitido para traballar na factoría de Citroën en Vigo e con 25 decide montar o seu propio taller. Talleres Vila, en Salvaterra de Miño. Nesta época compaxinaba o taller con traballos de fontaneiro e montando caldeiras ao mesmo tempo en colaboración coa ferretería Miño de Salceda. No ano 1981 traslada o seu taller de Salvaterra a Tui, cambiándolle o nome
polo de Talleres Ricamonde, comenzando como axente da marca Opel e mudando por Renault ata a súa xubilación. José Ángel casa con María del Carmen Rodríguez Giraldez o 27 de febreiro de 1972, aos 22 anos de idade, coa que tivo dúas fillas, Estela e Trini. Na actualidade contan con 4 netos e unha bisneta. A nivel social colaborou coas asociacións da súa parroquia. Así colaborou dende a fundación coa Asociación de Xóvenes a Turonía de Entenza. Forma parte tamén de varias ocasións da directiva de Traídas de Auga de Entenza. Forma parte da xunta directiva da Comunidade de Montes e Man Común de Entenza, sendo vogal da directiva que crea o Parque Forestal do Espicho do Faro e ocupando o cargo de presidente durante varios anos. José Ángel tamén colaborou en varias ocasións na organización das Festas da Ascensión, o seu barrio. Fixo formando parte da Comisión de Festas e tamén en algunha ocasión como promotor único xunto ao seu amigo Demetrio Requejo para conseguir manter viva a tradición das festas da parroquia de Entenza. Foi membro tamén da Coral de Entenza ata que a súa dona Mari enferma de cancro e decide abandonar a coral para acompañala durante o tratamento e a recuperación da enfermidade. Tras a xubilación, Vila comeza a recuperar instrumentos musicais tradicionais da nosa cultura, punteiros, tambores ou pandeiretas, tendo aínda como obxectivo acadar afinar as palletas dos punteiros que produce. Dende hai 6 anos, José Ángel Campos Vila forma parte do grupo de gaitas da Insua de Caldelas de Miño, tocando varios instrumentos. Sí, aplauda. Grazas. E logo de contardes a historia da vida de José Ángel, é momento de facer esa terceira entrega e distinción que será a cargo de don Marcos Troncoso, concelleiro de Axenda Ecolóxica, xunto a nosa alcaldesa, dona Loli Castiñeira. Cando vostedes queiran, por favor, o escenario. E agora sí, ese ramo de flores, esa distinción, o noso terceiro distinguido en Salceda de Caselas neste día, José Ángel Campos Vila. Don José Ángel, cando vostede queira, ten a palabra. Bos días, veciñas e veciños de Salceda. Hoxe é un gran día para Salceda, como todos os anos, polas súas festas, as festas do Cristo. É un gran día tamén para nós, os distinguidos. Quero simplemente darlle as gracias a toda a veciñanza, á Corporación Municipal, en especial a súa alcaldesa. Non vou a decir máis nada porque xa se dixo todo. Entón non teño nada máis que dicir. Simplemente dicirvos que estou moi agradecido e moitas grazas a todos, de corazón. E como di a miña bisneta, ¡mua! Gracias. Pois así, con estas emotivas verbas de José Ángel, que está acompañado por Otilia e por Mercedes, os nosos distinguidos nesta 13ª edición do acto Salcedenses Distinguidos, escoitamos, disfrutamos da Banda Cultural de Salceda. Quen poidera namorala?
E logo de escoitar o ensemble da Banda Cultural de Salceda, con este bonito tema, Quen poidera namorala, ten a palabra a nosa alcaldesa que subirá a este escenario. Dona Loli Castiñeira, un forte aplauso. Bo día a todas e a todos, señores concelleiros, señoras concelleiras, exalcaldesa Verónica Tourón, exalcalde José Manuel Fernández, representantes dos diferentes colectivos sociais veciñais, Protección Civil de Salceda, Policía Local, o seu oficial de policía, o teniente da Garda Civil, Xoel, Banda Cultural de Salceda, e todas as persoas que hoxe non poden estar con nós, pois por moi diferentes motivos, como, por exemplo, o exalcalde Marcos Besada, que se atopa de viaxe. E tamén un saúdo especial a aquelas persoas que nos seguen dende a lonxanía da emigración, pero sen perder nunca de vista o que acontece na súa terra, en Salceda. Quero saudar tamén a alguén que casi nunca o facemos, o persoal do Concello, en especial o de limpeza e o de vías e obras, que fan que a nosa querida Salceda sexa fermosa todos os días, pero se cadra nas festas un pouquiño máis. Amigos e amigas, esta é a 13ª edición dos salcedenses distinguidos e distinguidas. Todo arrancou aló no 2019, cando o goberno naquel momento tivo claro que era necesario realizar un acto cívico de recoñecemento ao pobo, a xente que fai parroquia, a xente que fai Salceda. E que mellor data para facelo que o domingo da festa grande do pobo, as festas do Cristo. E así naceu para min, e despermitirme con humildade, pero tamén con orgullo, un dos actos máis especiais para Salceda. Este acto é especial porque é o de premiar un recoñecemento de veciños e veciñas salientables. Salceda é solidaria, é agradecida cas persoas que aportan, que axudan e cas que tenden a man. As mellores historias de vida non sempre teñen que estar cheas de éxitos académicos e carreiras profesionais, que tamén, pero nós queremos recoñecer as vidas de traballo, de sacrificio, de entrega á labor social. Ese querer facer a vida mellor, pero non só a de un, senón a de todas aquelas persoas que nos rodean, as persoas que son felices cando ven que as demais o somos. Debemos ser agradecidos e agradecidas, e por iso temos que potenciar non só este acto de salcedenses distinguidos e distinguidas, senón moitos outros de recoñecemento ao noso Concello, as persoas que forman este maravilloso pobo. Este ano, 3 persoas foron nomeadas salcedenses distinguida e salcedense distinguido. Son os salcedenses que escollemos, seguramente non nos chegará toda unha vida para nomear a todos os que o merecen. Mercedes, non podo estar máis orgullosa desta muller. Emprendemento, emigración, asociacionismo, familia e unión son palabras que a definen. Ela, xunto co seu marido xa falecido Andrés, que nos está vendo dende o seu con un sorriso, estou segura, rexentou durante anos o coñecido comercial Caselas, o noso particular Corte Inglés, como decía a presentadora. Alí había de todo. E ídesme permitir unha broma. Os chinos copiaron a Mercedes. Esta alcaldesa estaráche eternamente agradecida por todo o traballo que tes feito por Salceda e por abrirme a porta da túa casa con tanto agarimo.
Otilia, miña querida Otilia. Exemplo de muller loitadora, empoderada e defensora do medio rural. Ela representa esa figura que tanto e a que tanto debemos neste país. A xente labrega, a que coida do máis importante que pode ter un pobo, a súa terra. Ela é todo un orgullo para Salceda. Emprendedora xunto co seu marido da coñecida granxa Servando, nin o furacán do 78 puido ca forza e enerxía desta muller. Querida, respetada, admirada por toda a veciñanza e pola súa familia, sempre disposta a botar unha man. É desas persoas positivas, das que pensan que se a vida non vai como ti queres, non rosmes, asubía, sorríe, colle o trator e sale a dar un paseo. Sei do moito que lles quería meu avó Abundio, a Pepe e a ela. Agora a súa neta, esta alcaldesa, é a que che di o moito que te admira e que te quere. Vila. Sentir orgullo por este veciño de Entenza é sinxelo, pois el representa o ben común. Participou en todo o tecido asociativo da súa parroquia, traballando por ofrecer un lugar mellor onde vivir. Traída parroquial, Comunidade de Montes, Comisión de Festa, Asociación Aturonia, incluso en política, algo que llevou a agradecer sempre, esa valentía de querer mudar as cousas dende o diálogo, dende o traballo e a creenza nuns valores claros. Este home de ideas firmes, pero cunha gran sensibilidade, foi todo un descubrimento para min. Agardo poder contar contigo moito tempo e seguir aprendendo o teu carón. E remato xa. Temos unha gran tarefa por diante. Todos e todas debemos potenciar un pensamento claro, deixar de lado o individualismo e axudar sempre, porque ao final somos un fermoso pobo e que é moito máis fermoso porque conta con persoas como a vos. Estou convencida de que ninguén se fai grande facendo sentir pequenos os demais. Grande é aquela persoa que axuda a crecer a todas os que están ao seu arredor. Mercedes, Otilia, Vila, gracias por abrirme a porta dos vosos fogares, do voso corazón, das vosas vidas e como máxima representante dos veciños e veciñas de Salceda, moitísimas gracias. Alcaldesa, despois desas fermosas verbas, Concelleiro de Cultura, Corporación Municipal, veciños, veciñas. Noraboa, Mercedes, Otilia, José Manuel, José Ángel, Vila, máis coñecido por Vila. Felicidades, noraboa. Aquí imos rematar este acto da 13ª edición dos salcedenses distinguidos. Para mí foi un placer ser a mestra de cerimonias deste acto. E despois de felicitar a estes tres veciños, só me queda decirlles a todos vostedes grazas de todo o corazón por asistir a este acto e por compartir con nos toda esta emoción. Quedan vostedes para rematar co himno galego interpretado polo ensemble da Banda Cultural de Salceda, que nesta mañá na que o luce sol nos acompaña. Bo día a todos
Boas festas.